O senador Ruiz reclama a Unión Europea e o Estado medidas para que a flota nacional poida pescar máis sardiña. Tamén pide cambios no reparto con Portugal para que os profesionais galegos e españois teñan máis cota disponible. O pasado 1 de agosto pechouse a campaña da sardiña no Cantábrico Noroeste logo de que se esgotara a cota asignada para España. A Secretaría Xeral de Pesca comunicou esta decisión a semana pasada á flota de cerco Racú e Pío Bardeira, polo que numerosos cerqueiros galegos xa non poden capturar esta especie tan importante para eles. O problema é que hai sardiña non hai cuota. Ese é a gran paradoxa do esforzo que leva facendo toda a flota, pois xa desde prácticamente o 2013 para recuperar o que é a sardiña ibérica, e nos damos pois conta en estes momentos que cando temos o recurso non temos a posibilidade de collelo. As causas son múltiples, pero efectivamente é unha paradoxa que eu creo que Europa e o goberno ten que empezar a tomar as medidas pois para, primeiro, ser conscientes da realidade do stock. Tamén afirmou que é preciso modificar a relación bilateral de España e Portugal, países que reparten e xestionan a cota da sardiña ibérica nunha porcentaxe de 40-60, en detrimento das embarcacións nacionais. Que ven de anos atrás, pero que as circunstancias cambiaron tanto no recurso, na flota, como a necesidade de esa cuota, e por outra parte tamén os excedentes que se producen en outras flotas e que ao final van a facer que haya transferencias temporales que creo que se podía correxir e mellorar o sistema. A flota maioritaria que pesca sardiña ibérica é a galega, algo que non se ten en conta a hora de facer este reparto. Circunstancias do acordo con Portugal, que precisamente xa temos solicitado no ano 27, pois que cheguen a unha entente co goberno portugués para mellorar o que é a situación da flota española, porque o recurso non é no mismo que na década, na primeira ou segunda década deste siglo, ou as necesidades de o que era o recurso para a flota e a industria portuguesa non é o mismo hoxe en día, ou representa esa importancia para a flota galega, e por outra parte vemos como dentro dese reparto da propia España pois digamos hai unhas transferencias temporales que creo que entre as propias autonomías e a Dirección General de Mar tiñan que chegar a modificar. O sistema actual sinalou que non é de recibo que co recurso recuperado e con sardiña pasando preto da costa, os cerqueiros non poidan capturala no mes de agosto. Ten o maior valor e a maior necesidade de chegar a terra e a lonxa. En estes momentos é posible chegar a un acordo diferente do que é os nosos TAC. O primeiro, efectivamente, con Portugal, o que non podemos pretender, por lógica, non por dereito ou por necesidade, por lógica, non podemos pretender que simplemente Portugal nos dé máis cuota a cambio de nada. Algo habrá que negociar e algo habrá que ofrecer tamén para que se poda conseguir unha maior cuota e unha maior parte do reparto da sardiña para España. Segundo, si é verdad que hai unha flota en estes momentos que ten o recurso de esas transferencias temporales e que o sector non entende. Ruiz apuntou que os pescadores andaluces afrontan tamén diversas problemáticas polo que o acordo non é sinxelo. Que ser entre as propias flotas o norte e o sur, o goberno, as autonomías, é dicir, buscar outro sistema, pero evidentemente volvemos ao mismo. Non lle podemos sacar a alguén en este momento flota andaluza algo a cambio de nada. Pero si é verdad que o recurso témolo na nosa costa, témolo diante, é unha pena que o teñamos que estar pescando con transferencias de outras comunidades que non o gastaron. E con respecto ás transferencias ou compras de cota entre os profesionais, sinalou que quen vai ao mar e quen ten que conseguir esas transferencias, ben da flota andaluza ou transferencias como a que conseguiu o goberno de Portugal, pois que ao final gane menos que o que está na casa, pois non parece lóxico, non? Por eso decía que o que temos é que buscar unha entente entre todas as partes afectadas. A flota andaluza sufre tanto como a nosa o que está sendo
exemplo, pois, poñamos, por exemplo, as 87 áreas vedadas, o Golfo de Cádiz, o que ten que ver ca súa flota do Mediterráneo, o que ten que ver con un recurso que se traslada a outros lados, polo tanto, tamén ten as súas necesidades.